Ola, boa tarde. Mijes. Chámome Malva e, como todo o mundo, son unha persoa chea de contradicións, xa que a pesar de que sei que a policía é unha institución que foi creada para protexer a propiedade privada e defender o status quo a través do control da clase traballadora, non podo parar de ver Copaganda. Podedes vos suscribir á miña canle, que xa vexo que moitos de vos vedes os meus vídeos sen suscribirvos á miña canle. Podedes facer o que queirades, pero, non sei, faime ilusión de suscriptores, quero aprobación del público, de mi audiencia, por favor. Tamén me podedes seguir en TikTok, en Instagram e en Twitter. Por certo, sei que me grande parte de vos sodes rapazas da xeración Z e quero dicir que me enche de orgullo que o meu público sexades vos. Sodes literalmente o único grupo demográfico cuxa opinión respecto en absoluto. Así que, benvidas, quero vos moito. Sodes estupendas, grazas por estar aquí. Vou tomar un descanso sobre falar de Taylor Swift e os seus exes porque o seguinte vídeo vai ser sobre John Mayer e Taylor Swift, especificamente centrándome nas razóns polas que odio John Mayer. E odiar a John Mayer é unha parte demasiado importante da miña personalidade como para facer ese vídeo a medias. Teño que facer un vídeo bo, longo, ben documentado, non podo facer calquer cousa. Non. Polo tanto, vou falar dun tema porque necesito cero documentación, cero preparación, que é a copaganda. Malva, que é a copaganda? A palabra copaganda ven do inglés cop e propaganda. Cop, que é policía. E trátase de propaganda deseñada para promover unha imaxe favorable da policía. Eu só vou dicir que un corpo policial máis preocupado con poñer multas de tráfico a xente de camiño ao traballo, executar desahucios, acosar a inmigrantes e retraumatizar as mulleres que acuden a eles con denuncias de violencia sexual, non son o que se di moi fan. Porén, non podo parar de consumir copaganda. Creo que a miña obsesión comezou aos 7 anos cando empecé a consumir un montón destas series de libros de adolescentes que se metían onde non debían e acababan por resolver algún misterio ou vivir algunha aventura, tipo Os 5, Os Hollister, Puck. Despois, con 9 anos así, pasei os libros de Agatha Christie e un pouco máis tarde xa empecé a consumir todas as series de CSI habidas e por haber. Aínda así, creo que a miña primeira serie de policías, que realmente é unha serie de detectives, sería You Guessed It, Detective Conan. Fixen un pouco de reflexión e pareime a pensar a razón pola cal acabo volvendo unha e outra vez a este xénero, tanto literario como cinematográfico. E cheguei ás seguintes conclusións. É un xénero extremadamente formuleico. Unha das razóns polas cales atopo tanto confort dentro das series policíacas e da copaganda é que a maior parte destas series seguen unha fórmula moi diferenciada. As series son habitualmente episódicas, polo tanto, as protagonistas, as personaxes enfróntanse a un só caso por episodio, e este caso xeralmente xa queda resolto dentro do episodio, aínda que moitas veces hai un caso que se investiga durante toda unha tempada, por exemplo. E despois, cando ves moitos capítulos dunha destas series, ao final eres capaz de adiviñar quen vai ser o asesino polas probas que che van dando, as pistas que che van dando, sabes como se estructuran, sabes máis ou menos cando che enseñan o asesino, etc. É familiar, é fácil de ver, é cómodo. 2. É bonito fantasear con que a policía realmente ten boas intencións e quere axudar e protexer. 3. Police lady sexy. Police lady hot. O que vou facer eu hoxe vai ser categorizar as series en divisións, en niveles, e despois vou vos dar o meu top 3, as miñas 3 favoritas e porque vou explicar por que son as miñas favoritas. 1. Unha puta merda que non sei nin pa que vin. 2. Pódese ter no fondo mentras lavas os pratos ou mentras pasas o ferro ás 3 da mañá. Pois nin tan mal. Recomendaríalle esta serie a alguén cuxo criterio respecto. E por último, casi me fan creer que a policía é unha institución necesaria. E varios disclaimers antes de comezar. 1. Non vin The Wire. Hai algo nas series que moitos señores moi pesados insisten en que eu vexa que me tiran para atrás. É a mesma razón pola cal non penso ver Breaking Bad. Moitos homes moi pesados, moi chapas, intentaron explicarme como era a puta mellor serie do mundo. Non me interesa. Disclaimer número 2. Non vin O sabor das margaridas. Non vin O sabor das margaridas porque non sei se teño estómago para ver copaganda da Garda Civil en concreto. E disclaimer número 3. Por favor, non me preguntedes e esta serie, e esta outra, e esta serie que me gusta tanto a mí. No. Vin as series que vin moita copaganda e aquí nin sequera están recollidas todas, están aquelas das cales recordo a historia, recordo de que iban, sei se me gustaron ou non, sei por que me gustaron ou non, ou seja, aquí non está a extensión de todo o que vin. Non creo que sexa posible ver absolutamente todas as series policíacas porque son como cogomelos, hai moitísimas, salen 5 novas cada ano. Así que iso, hoxe falarei das series que vin eu, myself, e vou expoñer a miña opinión, mine. Empezamos pola categoría
unha puta merda que nin sequera sei pa que vin. Forever. Médico forense inmortal, que bueno, cada vez que morre volve a revivir e aparece nun corpo de auga cercano, non sabe por que é inmortal, hai flashbacks da súa vida, axuda a resolver crimes, sería unha trapallada. Vin esta serie exclusivamente porque Johan Gruffudd é moi hot. We stand people from Cambridge. As persoas galesas sempre teñen un espazo moi grande no meu heart. Moonlight, outra grande trapallada. Un vampiro que é investigador privado. Durou unha tempada, con razón, notase ben porque así a ves. Unforgettable. Esta serie vai sobre unha rapaza que ten unha enfermidade pola cal non pode esquecer nada. Outra grande trapallada. Perception. Esta é unha das moitas series nas que pintan unha enfermidade mental como un superpoder, unha cousa que me irrita moitísimo. En este caso é a esquizofrenia paranoide. O que me molesta destas series é que nunca chegan a desestigmatizar este tipo de condicións. Para nada. Mitifícanas, pero non as chegan a desestigmatizar. Prométovos que a xente con esquizofrenia é xente normal. Teñen que lidiar ca súa condición, pero son xente normal. E as súas vidas son igualmente importantes e valiosas, aínda que non utilicen a súa enfermidade mental para resolver crimes. As últimas tempadas de Bones. Lixo. Puro lixo. As últimas tempadas de Castle. Mira, eu creo que as últimas tempadas de Castle e Bones teñen unha cousa en común. Esa cousa en común que teñen é que cando xuntaron aos personaxes principais e fixeronos parella, a serie empezou a ir definitivamente a merda. Porque non tiñan ningún tipo de química romántica. Creo que en ambos casos había moitísima química como de amizade. Teñen unha dinámica de amizade moi guai e moi interesante, que a mí me gustaba ver. Pero que non os comprei para nada como parella. Era incómodo de ver, era raro. E ademais, chega un punto no que o misterio da tempada, como que en cada tempada están os misterios episódicos e despois o que se explora durante toda a tempada, os misterios da tempada empezaron a ser unha puta basura. Spoiler alert, pero cando Castle non chega a súa boda e perde a súa memoria, azofia, basura, lixo. Cando aparece o hacker este extraño en Bones, que está obsesionado con Brennan, lixo, puro lixo. Liar os teus personaxes principais cando son un home e unha muller, que son claramente moi bons amigos, que se levan moi ben e teñen unha dinámica xa perfectamente boa como están. Heterosexual propaganda e Hawaii 5-0. Hawaii leva sendo ilegalmente ocupado polos Estados Unidos desde 1898. Este tipo de series fanme sentir moi incómoda. Facedelle caso aos nativos hawaianos que piden que por favor xente de fora non faga turismo en Hawaii e que xente de fora non se mude a Hawaii porque hai un problema moi grande en Hawaii de que a xente que é nativa dala non ten casa e vive nunha situación moi precaria e de novo repito que Hawaii leva sendo ocupado ilegalmente polos Estados Unidos desde 1898. Ademais disto a serie é espectacularmente mala. Esta igual é controvertida, pero Sherlock. Xa sei que moites de nós baseamos a nosa personalidade do 2010 ao 2012 2013 no feito de que nos pensábamos que éramos super inteligentes por ver esta serie, pero é hora de aceptar a verdade. E a verdade é que hemos sido enganados. Pensamos que esta era unha serie para intelectuais, unha serie intelixente, pero non. E tivemos que esperar a terceira tempada para darnos conta da puta basura que estábamos vendo. Eu creo que literalmente perdemos neuronas vendo esta serie, porque nos estaban convencendo de que era unha serie como super inteligente, todo estaba super ben pensado e todo era por algunha razón, e non. Estaban todo o tempo dicindo tonterías, a ver si colaban. Estaban todo o tempo dicindo auténticas parvadas. Moitas das deduccións que facía Sherlock non tiñan sentido ningún. En definitiva, perdemos neuronas por ver esta serie pseudo-intelectual queerbaiting do carallo. Lucifer. Vou ser sincera, só vin 3 capítulos desta serie. 3. E odiei cada puto segundo. Vai sobre o Demo, que vive na Terra e é o dono dunha discoteca. Quere foder cunha policía e o pobre Demo está canso de foder porque se lle botan todas as mulleres en río. Menos a policía. A policía non quere foder con el. Ao principio. A xente que me recomendou esta puta mierda perdeu o dereito a recomendarme ningunha outra cousa polo resto da súa puta vida. Unha puta bazopia, un puto lixo. Odiei cada puto segundo. Non vexades esta putísima mierda.
pasamos xa á seguinte división, que é podelo ter de fondo mentras lavas os pratos. NCIS New Orleans. É propaganda de policías e propaganda do exército, é peor que a original. A de New Orleans é peor que a original, así que ve de original, non vexades esta, e da que podedes ter de fondo, que tampouco é así máis. Monk. De novo, atopámonos cunha serie na que tratan unha enfermidade mental como se fose un superpoder. Neste caso é o TOC. E por certo, para de decir que tedes TOC se non tedes TOC. Para de decir que tedes TOC cando o que pasa é que vos gusta ter a habitación ordenada. O TOC é unha enfermidade mental moi dura e moi seria. Estar constantemente de coña banaliza esta enfermidade. É unha enfermidade real que dificulta moito a vida de quen a sufre. Estar sempre dicindo, jajaja, es que tengo mucho TOC, es que me gusta tener la habitación moi ordenada, me gusta tener as cosas así ou asá. Cando unha persoa que realmente ten TOC despois di que ten TOC, ninguén o toma en serio. Así que, por Dios, por favor, é unha enfermidade seria. Sleepy Hollow é propaganda sobrenatural e la vi por razones personales. Without a Trace. Esta vai sobre xente desaparecida e todos os episodios son como bastante parecidos e un pouco coñazo. Ni sequera ten de bo que o reparto sexa suficientemente interesante como para vela polo reparto. Pero bueno, pódese ver de fondo, está ben. Scorpion. Esta serie tamén está moi ben para ter de fondo mentre estás pasando ferro ou alguna cousa así, pero o problema que teño con esta puta serie é que é un grupo de xente que se pensa que é moi lista. E están obsesionados co altísimo que é o seu coeficiente intelectual. E para min non hai unha maior red flag que unha persoa que está seguido falando do altísimo que é o seu puto coeficiente intelectual. O que sí é que hai personaxes que son bastante entrañables e hai como un tema moi bonito de familia encontrada e tal, e a min a familia encontrada como tropo é unha cousa que me mola moito. The Closer. Gústame a prota, e se vedes en versión original a prota ten acento sureño. Está ben. Literalmente todos os CSIs. Estou falando de CSI Las Vegas, CSI Nueva York, CSI Miami. Está ben para telo de fondo e non facerlle moito caso porque todos os episodios son exactamente iguais e fan unha de fantasmadas. Hai unha de pseudociencia, de trapalladas nesta serie. Pero bueno, Horacio, icono de la moda e de las gafas de sol. Por último, as primeiras tempadas de Bones. En plan, todas as temporadas antes de que se líen Brennan e Booth, pero bueno, antes de que se lle vaya totalmente a merda, é bastante decente para ter de fondo. Se es capaz de ignorar a combinación letal de propaganda e propaganda militar e o feito de que Booth é un puto facha de mierda e que usen o bello tópico que non podo soportar eu de jaja, soy moi listo, mi cociente intelectual es altísimo e te voy a decir constantemente que soy moi listo e que tengo un cociente intelectual altísimo. Entón, si estás listo, demóstramo, non me digas cada 5 minutos. Ademais, o coeficiente intelectual non é unha boa forma de medir a inteligencia, pero bueno. Chegamos á división pois ni tan mal. Series que disfrutei máis que as anteriores, pero que tampouco me fliparon. NCIS, a original. O mellor desta serie é o reparto. Gústame moito os personaxes, gústame moito as dinámicas entre os personaxes, a cantidad de propaganda militar que te comes pouco too much, pero o reparto está guai. The Blacklist. Gústame moito este rollito de el villano del día, e ademais que son como villanos que fan como movidas moi chungas, e te explican como as fan, crimen internacional, non sei. Está simpática. The Fall, Gillian Anderson, hot. A primeira tempada de True Detective. Matthew McConaughey caeme espectacularmente mal, pero serio non está mal. Hai moita xente que pensa que é unha das mellores series policíacas, non sei que, a min tampouco me pareceu para tanto, non vos vou mentir. Body of Proof, Dana Delaney, hot. Winona Earp, gay. White Collar, Matt Bomer, hot. Elementary, Lucy Liu, hot. E bueno, é a serie policíaca que adapta a un contexto moderno a obra de Arthur Conan Doyle, Sherlock, que é claramente superior. The Forgotten, Christian Slater, hot. Esta serie tamén a disfrutei porque é un pouco diferente ás demais, non é exactamente un corpo de policía, sino un grupo de civiles que investigan para averiguar cal é a identidade dunha persoa que apareceu morta sin identificar. Técnicamente non son madeiros, pero bueno, traballan ca policía. Está bastante ben. Law and Order. Law and Order, punto. Non ninguna das outras spin-offs que hai. É bastante irritante cando intentan excusar o inexcusable, e ademais este é unha serie que ten 20 temporadas, empezou no 90 e acabou no 2010. A ver, en plan, todo que sae do universo Law and Order é propaganda pura e dura, e sempre intentan ensinar unha lección, e moitas veces a lección é bastante estúpida, así que pido un pouco de discreción con esta, en plan, si ves, tes que velo con unha mente moi crítica, pero bueno. Jesse L. Martin, hot. Angie Harmon, hot. The Mentalist. Gústame moito a dinámica entre os protas, e como arruinaron na casa, apuntedes nun papel como pensades que arruinaron esta serie, vale? Apuntade nun papel ou tuiteademo, parade este vídeo, tuiteade como arruinaron The Mentalist antes de saber que vos vou dicir.
Cando este tuiteado xa, vale, pois volvedes, se xa está, se xa tuiteastes, en plan, arruinaron a serie de The Mentalist por esto. Sí, pois agora vou decir, arruinaron a puta serie porque liaron os dos personajes principais cando eran mellores amigos, de amigos a súa dinámica era moitísimo mellor. Unha puta mierda, volveron a facer, sí, hemos sido engañado outra vez, lo odio, lo detesto, non lo podo soportar, porque fan isto unha e outra e outra. Eu só quero un home e unha muller que son best friends, mellores amigues, vivindo aventuras, resolvendo crimes. E o que me dan unha e outra vez es que me fuerzan aí con calzador unha dinámica romántica que ninguén pediu. Pasamos agora á categoría. Recomendaríalle esta serie a unha persoa cuxo criterio respecto, unha persoa que penso que ten po gusto. E a primeira nesta categoría é Cold Case. Cold Case vai sobre unha unidade de policía que estuda casos antigos sen resolver. O mellor desta serie son os flashbacks. En plan, teñen que investigar a persoas que estiveron relacionadas con un caso que ten xa igual, pois, non sei, 10 anos, 20 anos, 50 anos, o que sexa. A veces cambian os actores para reflectir o cambio de idade e todo iso. E ves o cambio da roupa, o cambio dos escenarios e tal, e os flashbacks molan bastante, e merece a pena vela por eso. E a min gustoume por eso. The Sinner. O prota caeme bastante mal, pero as dúas tempadas que houbo de momento foron entre elas super diferentes. Esta non é unha serie episódica, non é unha serie en que se trata un caso por episodio, senón que se investiga un caso durante toda a tempada. E os misterios a min en xeral gustaronme máis que noutras series, en plan, teñan algo un pouco diferente que outras series, parece moi interesante, parece que está guai, moi respectable, moi recomendable. Os misterios de Laura, a primeira serie non anglosaxona desta lista. Non podo cambiar que sexan os yankees, como sempre, os que teñen un monopolio á hora de intentar facer propaganda sobre a puta policía. Pero bueno, a serie está genial. Encántame que a prota sexa unha muller normal, divorciada, de mediana idade, con 2 fillos, con unha relación extraña ca súa nai, en plan, é unha muller como moi normal. En plan, de todas estas series, creo que o personaxe que máis entrañable e máis accesible me parece. Gústame moito ela. A actriz é super carismática tamén, e fai dela super ben. Os misterios que resolve teñen un rollito un pouco como, non sei, de Agatha Christie, que son moi Agatha Christie. Non sei como explicalo. Creo que si lees os libros de Agatha Christie e ves los misterios de Laura, igual entendes a que me refiro, ¿no? Como que os personaxes son todos como moi emblemáticos, moi tópicos e moi estereotípicos, pero non en plan mal, porque a veces podes coller un estereotipo e facelo interesante, así que ben. Pero bueno, que o engando principal é ela, a prota, actriz, e o personaxe está moi ben escrito como personaxe, está moi ben interpretado por ela, 10 sobre 10, gústame moito esta serie, recoméndola. Broadchurch, gústame moito Olivia Colman, gústame moito David Tennant. Tamén investiga un asesinato por tempada. Aquí sí que vou ter moito cuidado de non dar ningún tipo de spoilers, pero a primeira tempada e a terceira tempada son as mellores, a segunda é un poquinho peor, pero bueno, están as tres moi ben, así que recomendo vos que vexades todo eso, que xa quedas por as conclusións, é unha boa serie, pero non foi das miñas favoritas. E por último, as primeiras tempadas de Castle. Igual sorprendevos que isto este aquí como tan arriba no meu ranking, pero é que me encanta o reparto, gústame moito a dinámica que teñen Castle e Beckett antes de que os líen. É unha serie lixeira, divertida, entretida, ben feita. Gústame moito a familia de Castle, gústame moito a súa nai, Marta, e gústame moito a súa filla Alexis. Non sei, é unha serie chill, é unha serie guai. Gústame, recoméndoa. Por fin chegamos á primeira división, a de case me fan creer que a policía é unha institución necesaria, onde tamén revelarei cales son as miñas series policíacas favoritas. Con algunhas desas series teño unha relación complicada, porque a pesar de que as disfrutei moito, que me gustaron moito, teño un problema moi grande co tipo de cousas que intento normalizar. Empezamos por Criminal Minds. Esta foi unha das primeiras series policíacas as que me enganchei, creo que alá polo 2007 ou así, e de todas as series desta lista é a que máis está relacionada con outro interés meu, que é o true crime, non? Que son como os documentais e os podcasts e todo isto, o contido sobre crímenes reais e como se resolveron, etc. E moito deste contido está relacionado con asesinos en serie, e o que fai esta unidade, a de mentes criminales, é investigar o comportamento de asesinos en serie. Que diferencia as persoas que matan por placer das persoas que non o fan, etc. O que vou dicir é que, a pesar de que sei que a xente que asesora esta serie son xente que sí que sei que traballou na unidade de análise de conducta do FBI, hai moitísima puta pseudociencia. Moita. A lot. Moitísimas teorías sobre o comportamento humano que están máis que desmentidas, moitísimas fantasmadas de Dios, moita parvada en xeral. Se vedes esta serie, por favor, sede conscientes de que estades vendo algo cuxo propósito é entreter e non educar. E sede conscientes de que di moitas parvadas sobre como funciona o comportamento humano, sobre como funcionan as persoas e sobre como funciona o cerebro. Dito isto, as verdadeiras razóns principais polas que merece a pena seguir esta serie é a dinámica entre Derek e García, pareceme estupendos, graciosísimos, 10 sobre 10, encántame que sexa unha dinámica romántica, que sexa unha amizade moi bonita que hai entre les dous. Recórdame moito a dinámica que teño eu con moitos dos meus amigos homes. E o Dr. Spencer
Reed, que leva sendo o meu crush desde o ano 2007. Seguinte, Law and Order Special Victims Unit. Disfrutei moito vendo esta serie. Leva emitíndose moitísimos anos xa, desde o ano 1999. Mariska Hargitay leva aí desde o principio. Ela como actriz encántame, que tamén me gusta bastante a súa personaxe. A serie vai sobre unha unidade especial da policía en Nova York que investiga crimes de naturaleza sexual en xeral. A pesar de que ten cousas boas, como que é unha serie que defende moi fortemente que hai que defender as víctimas de violencia sexual e doméstica, que fai un esforzo moi grande por dar a entender as cousas que son normales entre as víctimas, como ter inconsistencias dentro da súa testemunha, que non se lembren de certas cousas, o complicado que é denunciar e como pode levar moito tempo, aceptar que o que che sucedeu foi unha violación ou un abuso sexual. Tamén fan moitas cousas espectacularmente mal. E penso que é unha serie que tamén ten bastante perigo. É unha desas series, e moitas das series desta lista tamén fan o mesmo, e quero que sexades moi críticos á hora de ver estas series precisamente por isto. Intentan convencerte de que os dereitos fundamentais, os dereitos humanos, os dereitos básicos dos acusados son un obstáculo para a investigación policial e polo tanto que son algo malo. Igual isto é controvertido, pero eu son da opinión que deberías ter dereitos humanos aínda que estexa sendo investigado por calquer tipo de crime. Están sempre intentando pintar os abogados de defensa como uns putos villanos, intentan normalizar a violencia policial tamén, especialmente a violencia policial nos interrogatorios, como que intentan dar a entender que a tortura é un método efectivo para sacarlle información a xente, cando estudios unha e outra vez demostran que iso non é certo. A tortura só vale para causarlle dor e trauma á persoa que estás torturando, non vas a sacar máis información dela, hai probas, hai estudios. O que realmente se consigue se utilizas intimidación e abuso e dor con un acusado para sacarlle información e que diga o que ti queres oír, inda que non sexa certo, e acabes encerrando a persoa equivocada. Eso é o que acaba pasando, pero bueno. Intentan moi a miúdo xustificar asesinatos por parte da policía. É unha serie moi problemática. E a pesar de que me gusta e disfruto, eu sempre que a vexo teño moito cuidado de ser consciente do que estou vendo propaganda, que me están intentando convencer sobre cousas que non son certas. Non aconsellaría que alguén avise se non está disposto a pasar o traballo de darse de conta de todas as cousas que están intentando convencerte que son extremadamente problemáticas e extremadamente perigosas, non? Pero bueno, é unha serie interesante, é unha serie entretida, é unha serie ben feita, en xeral o reparto sempre fai moi ben, só que hai que ser moi críticos con esta serie. E agora por fin chegamos xa ao meu top 3. Este top 3 realmente, a ver, non sei se poderíamos categorizar exactamente un par delas como propaganda, especialmente as que están no top 2, porque sí que son series que teñen moita presenza policial, están moi íntimamente relacionadas ca policía, pero son máis ben series de detectives igual. Pero ainda así pareceme importante que, inda que unha serie non sexa directamente policíaca, que sexamos conscientes de que seguramente che intenten colar algún tipo de propaganda policial nelas. Entón, pois, inclúas nesta serie, siguen sendo as miñas favoritas, así que, bueno, vou falar un poquinho delas. No posto número 3 temos a Brooklyn Nine-Nine. Encántame esta serie, é unha das miñas series de confort. É unha serie cómica, moi divertida, cun reparto fantástico, é fácil de ver, fácil de seguir, mostra unha amplia variedade de experiencias, sen que ningunha das historias sexa excesivamente pesado ou difícil de ver. Ten un humor parecido a Parks and Recreation ou The Good Place, que son dúas das miñas series favoritas. Eu vin esta serie enteira xa un par de veces, pero creo que o problema con esta serie tópase precisamente no feito de que é extremadamente fácil de ver. É un tipo de propaganda extremadamente efectiva porque é como un poquito suavemente crítica ca policía, pero aínda así acaba pintando a policía como un ben necesario. Todo o reparto está constituído por personaxes entrañables e carismáticas, xente moi ben intencionada, pero aínda así siguen tendo atitudes como villanizar os abogados de defensa ou dar a entender que na meirande parte das veces a policía está xustificada no seu uso de violencia cara á poboación civil, cando realmente iso tende a non ser certo. Unha das cousas boas que ten esta serie é unha cousa que non se ve a miúdo na televisión realmente, e que non está relacionada co fío de que sexa propaganda, que é que as parellas principais que vemos nesta serie, como Jake e Amy ou Holt e Kevin, son parellas nas que hai moito respecto mutuo, intentan axudar ao crecemento persoal da outra persoa, hai comunicación, intentan resolver os conflictos dunha forma respectuosa, efectiva, non sei, dentro do que cabe, se vou a ver propaganda, polo menos ver unhas relacións sanas e bonitas, supoño. E tamén hai unha dinámica moi bonita de familia encontrada, que como xa mencionei antes, é un dos tropos que máis me gusta nas miñas series e na media que consumo. Pero bueno, como con todo, aconsellamos que vexades esta serie con unha mente crítica e desde un punto de vista crítico. 2. Killing Eve. Non vos vou dar ningún tipo de spoiler sobre esta serie, non vos vou dicir de que vai. O único... non vos vou dicir nada. É unha serie impresionante. Todas as series do mundo, e todas as películas do mundo deberían estar escritas, creadas e dirixidas por Phoebe Waller-Bridge, que tamén é a creadora, guionista, actriz principal e directora da miña serie favorita, Fleabag. La amo. Nada do que vos podo dicir vos pode preparar para esta serie. Hai unha asasina en serie e hai unha señora que investiga. Non vou dar máis información. No número 1 temos a miña serie policíaca, entre comillas, favorita, que é Verónica
Mars. Como non, a miña serie policíaca favorita realmente de detectives, en concreto detectives privados. Nas 2 primeiras temporadas, Verónica Mars, a protagonista, está no instituto, como non. Moitos dramas amorosos, moitos dramas de instituto. Hai misterios episódicos, en cada episodio se resolve un misterio en concreto. E despois, as 3 temporadas que ten a serie teñen un misterio por temporada, un misterio que se investiga durante toda a tempada. É unha serie extremadamente divertida, é unha das series máis graciosas e divertidas que vi na miña vida. E a pesar de que é unha serie que se fixo, creo que no 2003, 2004, 2005, é unha serie cuxo humor sigue facendo gracia a día de hoxe, o cal bastante sorprendente, ainda que, bueno, ten as súas cousiñas, evidentemente, unha serie que ten como 15 anos. A estética dos 2000 é impecable. Kristen Bell fai estupendamente de Verónica Mars, é extremadamente carismática, divertida, como se expresa, como se move, como se relaciona con outros personaxes. Que hai como varios exemplos de personaxes que fan cousas como extremadamente imperdonables, pero como que a historia intenta olvidarse da cousa extremadamente imperdonable que fixo como moi rapidamente, pero bueno, a ver, non podemos dicirlle peras ao olmo. É unha serie do 2004, entón é o que. Tamén temos Verónica Mars co seu mellor amigo, son só amigos e non son unha parella romántica, 10 sobre 10 eso. Todo o reparto é espectacular, todos os personaxes son super entrañables, me encanta. Podería estar falando desta serie, non quero facer spoilers. Pero se alguén ve esta serie, que me fale, porque quero falar dela forever, porque me parece unha das series máis infravaloradas da historia da televisión con diferencia. Pregúntome, unha vez que edite todo o que gravei agora, en canto se quedará este vídeo. Que me decides? Serei capaz de facer menos de media hora? Nah, sí, media hora. Todo limitarme aí a 20 e pico minutos. Bueno, pois recordade que me podedes seguir nas miñas redes sociais, Instagram, TikTok, Twitter, etc, Spotify, de todo. E tamén quero que comentedes cal é a vosa propaganda favorita, que si me quemé mucho así con vuestra serie favorita. Pero bueno, contádeme por que vos gusta, que problemas llevedes, todas esas cousas. Interésame moito ver a perspectiva de outras persoas que tamén lle gustan ese tipo de series, porque sei que son un tipo de series, evidentemente, que teñen moito éxito, que moita xente sigue, senón non farían 14.000 todos os putos anos. Contádeme se vistes Fleabag, que é a miña serie favorita. Igual sí que fago un par de vídeos sobre Fleabag ou algo, porque é unha das mellores series da historia do puto cine, da puta televisión. Phoebe Waller-Bridge nunca fixo nada mal. Agora teñei que poñerme a traballar no puto vídeo sobre John Mayer. Chao! In the criminal justice system, sexually based offenses are considered especially heinous. In New York City, the dedicated detectives who investigate these vicious felonies are members of an elite squad known as the Special Victims Unit. These are their stories. Dun-dun.